Suba do salario mínimo interprofesional, derogación da reforma laboral de 2012 e reforma das pensións de 2013. Esas foron as tres demandas que lle exixiron os seus sindicatos de UGT e Comisións Obreiras ao Goberno do Estado. Fixeron nesta concentración diante da subdelegación do Goberno en Pontevedra, un acto que se levou a cabo tamén noutras cidades españolas. É unha mobilización conxunta entre UGT e Comisións UGT, que se encadra para solicitarlle ao Goberno do Estado que aínda na situación de pandemia ou coa situación de pandemia as situacións de desigualdade estánse agravando e ademais ponse de manifesto que aqueles traballadores cunha menor cualificación e cun maior risco de exclusión social son os que máis están dando a batalla e son os máis necesarios, son imprescindibles. O secretario comarcal de UGT quiso deixar claro que a COVID non pode ser unha excusa para non levar a cabo todos os compromisos recollidos no programa electoral do Partido Socialista e de Unidas Podemos. A situación pandémica non pode ser nunca unha excusa para levar a cabo todos estes compromisos que foron recollidos nos programas electorais dos dous partidos que ahora mismo están ao fronte do goberno. Non pode ser unha excusa, senón que é unha obriga. E máxime cando nesta pandemia, como dixen antes, se veu que todos aqueles traballadores esenciais son os traballadores de base, aqueles que moitos non teñen convenio, están un convenio pobre, están suxetos ao salario mínimo interprofesional e iso hai que mudalo e modificalo. Que esta pandemia e que esta situación sirva non para abaratar e aminorar os dereitos dos traballadores, senón que sirva para dignificalos. Pola súa banda, o responsable comarcal de Comisións Obreiras asegurou que o Goberno do Estado se está esquecendo da clase traballadora e pediu que se cumpran xa os compromisos establecidos. Os compromisos son para cumplir e o que estamos facendo ca movilización do día de hoxe, que é unha movilización no conxunto de España de UGT e a Comisións Obreiras, é recordarlle precisamente ao Goberno de que ten que cumplir esos compromisos. Nós non vamos, baixo ningún concepto, baixar o pé do acelerador en este tipo de condición, a non ser que o Goberno mude na súa forma de tratar de buscar solucións e de legislar. Tanto Comisións Obreiras como UGT aseguraron que tomarán todas as medidas necesarias ata que o Goberno faga caso a estas demandas.